O mes de marzo bulirá de actividades para conmemorar o Día Internacional da Muller. O CIM da Mancomunidade do Salnés presentou hoxe a súa programación, na que terá un especial peso o emprendemento feminino. O que se ven implementando é a transmisión de actividades de empresas de éxito que se poñen en marcha por mulleres, non? Porque realmente unha moi boa forma de estender experiencias de éxito é por imitación, non? Entón, ver que outras persoas o logran é un elemento moi motivador para conseguir outras iniciativas de éxito. Relacionado co fomento do emprendemento, o 7 de marzo celebrarás o terceiro Fast Dates entre mulleres no edificio de Expo Salnés. Ademais, os concellos de Vilanova, Cambados, Ribadumia e Meis acollerán cada an seu almorzo de emprendemento feminino. Fast Dates, que empezou así como un pouco experimental, que eran reunións rápidas entre mulleres emprendedoras, tanto emprendedoras que xa teñen empresa, como mulleres que queren emprender, ou mulleres que están desempregadas e ao mellor pode cadrar que algunha muller emprendedora da comarca o perfil se axuste. Entón, preguntámoslle, facemos unha ficha sobre que tipo de traballo tuvo, que tipo de empresa ten e xuntamos as persoas que pensamos que son compatibles. O día 8 de marzo celebraránse os actos centrais para conmemorar o Día Internacional da Muller, coa lectura do manifesto nos 4 concellos. Marzo despedirase o 28 en Ribadumia co simposio Igualdades en Fronteiras, donde virán mulleres de diferentes países a explicar a realidade da igualdade no seu país. O mellor moi avanzada e o mellor non tan avanzada como aquí, para que vexamos un pouco o que se está facendo en diferentes países, do que podemos aprender e tamén que podamos saber as carencias que teñen outros países tamén a nivel de igualdade. Estas accións compaxinaránse coas actividades nos centros educativos e un obradoiro de autoestima no mes de febreiro.